Boa tarde, moitas grazas por asistir a este acto alrededor de Música no Fallado de Miguel Ángel Alonso Diz, que hoxe nos reúne aquí en Cartabón, a nosa casa literaria, como tantas outras veces. Moitas grazas a Laura Toba, a ilustradora do libro, que nos acompaña hoxe, e moitas grazas a vos pola vosa asistencia. O libro sae publicado na colección Merlín, a partir de 11 anos, pero sabedes que a literatura infantil é unha literatura sen fronteiras, sen idades, pode ser lida por calquera persoa, non? Ou polo menos por calquera persoa sen prexuizos, non? Son as ventaxas da boa literatura. Miguel Ángel Alonso Diz, eu creo que o coñecedes bastante, nacido no ano 76, licenciado en Economía, é sobre todo un vitalista, non? Un contador, un contador de historias e un ilusionista da palabra, algo así. É autor de cando menos 7 libros, e eu quero citar algúns deles, uns poquiños. O Cullarapo Croque, do 2012, porque foi o primeiro libro que se editou en Galicia a través do método de crowdfunding, e foi unha iniciativa de Miguel, non? Citar tamén A nena que non deixaban ser feliz, porque é un libro que na súa traducción ao castelán entrou como libro de prescripción nas aulas a través do goberno mexicano, o cal é un paso tamén importante. E ora, non os vou citar todos, neste pasado 2018 publicou 2 libros, Piratas no Recreo, de Belagua, e esta Música no Fallado que publicou Xerais, non? Está ilustrado, como dixen, por Laura Toba, que é o primeiro libro que ilustra por Xerais, pero este tamén é o primeiro libro que Miguel edita en Xerais, non? Así que tamén lle damos a benvida, non? Xa decía que é unha persoa inqueda, é sobre todo un activista, non? Unha persoa moi dinámica que gusta das historias e sobre todo de contar historias, non? En este libro conta unha historia que se move a través de 2 eixos principais. Un é a música e outro é a memoria. Eses son os 2 motores que fan que o libro funcione. E hai no libro 2 personaxes, Lucía e Miguel. Ela é unha adolescente ou preadolescente, e ele, pois, aínda un neno, ou quizás aproximándose a esa idade da pubertade, pero na que aínda non distingue o dictado do dictador. Entón, aínda é un pouco neno, non? E son 2 irmáns que teñen unha boa relación entre eles e que de repente, nunha tarde de chuvia, nunha tarde tranquila, na que están na casa familiar, os pais marcharon coa avoa e queda só o avó dormindo a sesta, e nese contexto escoitan un ruido no fallado da casa, e entón deciden subir a ese fallado, que se accedía, como en moitas casas, a través dunha escaleira destas de tirar, non? Deciden acudir a ese fallado a ver que sucedía ali, non? E realmente ali o que descubren é a memoria familiar, non? A través dunha serie de obxetos cubertos por sabas ou por mantas, descubren, pois, a memoria familiar, obxetos e fotografías. O propio título, Música no Fallado, fala xa de 2 elementos fundamentais do libro, non? A música, porque o que están descubrindo aí é a memoria familiar ligada á música, e sobre todo fan un percorrido por toda a música, ou non por toda, pero digamos, o máis característico da música do século XX, e ao mesmo tempo están nese lugar onde se agochan tantas cousas, non? Que é o fallado, ese lugar onde adormecen moitos obxetos das vidas persoais, das vidas familiares, que están descansando, pero ao mesmo tempo cando os vemos falándonos do que foi a nosa identidade noutro momento, non? E polo tanto conformando tamén parte do que hoxe somos, non? Ao mesmo tempo que inician esa viaxe pola música, van navegando tamén pola memoria persoal, pola memoria familiar, máis ben, non tanto persoal, eles aínda son críos, e o fallado actúa un pouco como
elemento simbólico, é dicir, ese lugar do que falábamos de cousas bellas, non? Pero ali están as cousas que decidimos poñer ali porque se cadra nos estornan na casa, pero tamén están ali as cousas das que non queremos falar, non? Esas cousas prohibidas, non? O que en moitas familias se ocultan, en casi todas as familias hai historias prohibidas, non? E aí están as cousas prohibidas, que son esas que eles descubren e que lles chaman moito a atención, non? E de repente empezan a compoñer un puzzle, non? Un puzzle que relacionan coas historias que o avó lles transmitía e coas que non acreditaban demasiado, non? E entón aí aparece tamén a posta en valor da figura do avó, o avó que está relacionado coa música, e ademais a música que tan importante é nesas idades, non? Porque a música nese momento está axudando a conformar a identidade dos adolescentes ou dos preadolescentes, non? Ao longo do libro mestúranse personaxes reais e personaxes de ficción. Os personaxes de ficción pois son o avó, os nenos Lucía e Miguel, os avoa, o pai e a nai, e o avó Aquilino, que é alguén do que apenas sabían nada e que de repente descubren, non? Descubren a través deses obxetos, non? E logo están os personaxes reais, eses que realmente existiron, non? Robert Johnson, Bessie Smith, Elvis Presley, John Lennon e moitos máis que non vou nomear, están aí, non? Ligados aos obxetos, ligados ás cousas que van descubrindo, pero tamén ligados á memoria familiar dun ou do outro xeito, non? Entón o que busca a ficción é reforzar, digamos, o seu carácter a través do valor documental da realidade, non? É reforzar, digamos, ese percorrido que fai por unha das máis importantes expresións culturais ligadas á humanidade, que é a música, non? E descubren a figura do bisavó, non? Ese bisavó Aquilino do que apenas sabían nada, pero que pouco a pouco imos coñecendo, non o conto todo porque non se pode contar todo, non? Pero que imos coñecendo que é un emigrante ou máis ben un exiliado, non? Porque tivo que abandonar Galicia, pois, precisamente por motivos políticos, nun momento de tensión ligado a 1936, non? Descubren a súa peregrinaxe polos Estados Unidos, non? E os nenos van coñecendo toda esa memoria familiar a través dunha serie de achádegos, non? E de sorpresas, non? Que os animan a continuar cada adiante, non? A seguir transgredindo, porque realmente o que están facendo é transgredir, non? É dicir, o pai antes de marchar advertiralles que se portaran ben, e o fallado era un sitio vetado, non? E eles entraran nun sitio vetado, incluso realizaran algunhas accións que sabían que podían ser castigadas, non? Pero eles desafían o castigo dando sempre un paso adiante, levados pola súa curiosidade, pola súa ansia de coñecer, de saber, non? Así que ao longo desta historia hai moito de intriga, hai moito de aventura, hai moito de emoción, como ten que ser nun libro infantil, porque un libro infantil o primeiro que ten que facer é captar a atención dos nenos, do público que vai ler, eso é fundamental, non? E iso é algo que o libro consigue, pero ao mesmo tempo aquí está tamén a represión, por exemplo, a represión, o exilio, non? A emigración a dúas bandas, non? A cultura, a música, a historia, a nosa historia, non? E tamén, evidentemente, a identidade. Todo isto está moi ben combinado e constitúe, digamos, este resultado final que é música no fallado, non? E ao mesmo tempo as ilustracións de Laura, por certo, hai na páxina 77, non sei se Laura o vai proxectar logo, na páxina 77 hai un retrato de algúns deses músicos que eu nomeei que constitúen parte desa memoria, non? Están interpretados por Laura, é dicir, non reproducidos, están interpretados, non? Que o que fai tamén un ilustrador, non? Pasar polo tamén dos seus ollos a realidade, non? E o que fai Laura Toba tamén é aproximarse á alma dos protagonistas a través da ilustración, non? Así interpreto eu, dicir, que fai interpretar, ver con ollos de nenos e reproducir esa realidade que Miguel nos vai contando. Ela intenta transmitírnola a través desa mirada infantil, non? E iso que tamén nos permite navegar visualmente, non só textualmente, pola historia, non?
En fin, remato para non estenderme e darlle voz a eles. Aquí están as relacións familiares, todo eso que sabemos e todo o que non sabemos das nosas identidades, das nosas familias, o que podemos saber e o que se cadra non nos deixan saber, a nosa propia identidade, en certa medida, ese desexo de coñecer, de saber, ese atrevemento e ese valor que dá a inocencia, non? E que dá tamén ese momento da infancia en que todo é posible, en que se transgrede porque non hai fronteiras para o políticamente correcto, non? E todo eso, todos esos elementos nuclean este libro de Miguel Ángel Alonso Diz, que eu non podo máis que recomendar que disfrutedes. Reiterar os agradecementos e tamén, evidentemente, para Miguel por este libro para o noso catálogo, para o catálogo de Xerais e para a colección Merlín. Moitas grazas. Bueno, pues eu darche as gracias por as túas palabras. E iso que era o primeiro libro. Agardo que haxa máis, non? Temos que aproveitar xa para que o temos aquí para dicirlo. Grazas a todos e todas por estar aquí, aparte de faime ilusión, porque vexo caras que coñecía de unhas cousas, non? Amigas de hai tempo, non? Amigos de outra, e bueno, e estar en Cartabón e estar nun dos meus fogares, e por desgraza cada vez me quedan menos, non? Porque por desgraza a situación é a que é, non? Bueno, como ben di Fran, o libro non vos vou a falar moito, sobre todo porque hai algún que o mellor algunha me ten que escoitar logo falar del, entón creo que tengo que deixar algunha cousiña para esos días. Pero sí que é certo que a curiosidade, Rosalía decía na presentación que recordaba yo o Misterio das Badaladas, non? Estos libros que tes que ir indagando para ir descubrindo cousas. Sí que é certo que a curiosidade é algo que eu, dende que naceu as miñas fillas, sobre todo, bueno, a maior, é algo que despertou en min, que redescubrín. Pareceme fundamental, non? O feito de o coñecemento, hai moitos temas que trato neste libro e creo que se poden tratar cos nenos, con a naturalidade, coas nenas, normal, non? Non ocorre nada. Falarlle do tema da guerra civil, da represión, si facelo de algún xeito un pouco divertido, do falangueiro, non? O falangista. É un libro que bueno, está... E eu intentei optar por unha visión de historiador, non? Un pouco a tal, pero sí que é certo que un libro que está comprometido neste caso coa España republicana e o que aconteceu. E un pouco ven a falar da historia de moitas das nosas familias. Decía que hai personaxes que existen, non? E mencionou a algúns, non? E dixo a outros que non, que son da ficción. Bueno, todos os personaxes que aparecen no libro, cando yo dixen a Laura, dixo, tal, te acordas o da boa Carmen, e dixen, a miña nai e tal, e dixo, non sabía nada. Pois todos os personaxes, os nomes, dun xeito xente ligada á miña familia, non? E bueno, un libro que naciu dunha conversa con David Zarandón, que é a persoa a que está dedicado a Limiar, que é un músico. A idea original era de transmitir, bueno, máis alá do reggaetón existe outro tipo de música, non? E bueno, pois falar da música que son referentes de moitas xeracións nas que me inclúo, non? Entonces, bueno, son case todos guitarristas, sí que é certo, salvo John Coltrane, que aparece por aí, non? Claro, de música non falarei moito, porque tamén hai algunha profesora de música por aí, senón logo a ver que me vai dicir, pero bueno, homenaxe a guitarristas fundamentalmente. Entonces, bueno, esa idea original, ao final, a de facer un libro no que servira para falar de música, non? E de diversos músicos, cos rapaces e rapazas, pouco a pouco foi convertíndose noutra cousa, non? Converteuse en un libro no que eu, debido ás miñas circunstancias vitais, dixen, non sei se vou a escribir outro, entón dixen, decíame a miña muller, vas te quedar sen temas que tratar, non? Porque, claro, é un libro no que eu nunca trato os temas dun xeito moi frontal, non me parece a maneira. Eu vou deixando pequenas sementes para que vayan medrando na alma de todos nós, de todos os lectores e lectoras. Porque é un libro que sí, está recomendado a partir de 11 anos, é un libro que pode ler calquera persoa mentras teña, sabes, vista. Tanto unha persoa adulta como un rapaz e rapaces de 9, 10 anos que están lendo, non? En diferentes profundidades. É un libro que traballa en diferentes profundidades. A min gustame moito os libros que teñen esta corrente subterránea, non? Porque, por exemplo, se eu digo que un libro que trata o tema
non sei, un tema que a min preocupame moito, o xogo de azar, non? Os xogos, que pareceme increíble que unha sociedade como a de algo, como hoxe, podes ver a personaxes públicos, non? Facendo propaganda de determinadas cousas, a mí pareceme algo preocupante, e o que vai vir despois ainda me preocupa máis. Bueno, pois iso aparece como unha pequena gota cando están xogando a partida, non? Están xogando a partida de cartas e fai mención a, bueno, unha cousa que a min transmitironme na casa, non? O feito de persoas que incluso nos xogos, en este caso de cartas, apostaran a casa ou apostaran, bueno, por non dicir outras cousas que non lle pertencen, vale, como pode ser a muller. Entonces, bueno, pues deixo esa idea aí, non, para que os rapaces pues vayan fiando, non? Aí falo do feísmo, falo do tema da lingua, cando di isto de ser nativo dende canto un argumento, non? Porque o rapaz e a rapaza teñen moitas persoas que naceron no mesmo sitio que ela e, sin embargo, que non falan a lingua, non? Entonces, é un libro que está cheo de pequenas referencias do feísmo, falo do racismo, con Bessie Smith, non? Que, claro, non, o libro non o di directamente, pero unha cousa que a min sempre me gustou de cando lía, e cando vía algún persoaxe, sobre todo persoas que existían, é tirar do fío. Claro, cando nos tirábamos do fío, que tiñamos que facer? Ir á biblioteca pública, enganchar un libro, ou que tiña mellor unha enciclopedia deste, no? Breve enciclopedia universal, non sei que, tiñas aí uns tochos. Non, tiñas que ir á biblioteca. Hoxe en día, os rapaces teñen acceso á tecnoloxía, non? Bueno, é moi doado o feito de que, digo porque nas contadas eu pregunto, a ver, cando queredes saber algo, onde vades? Antes me dicían un libro, agora dime Google. Claro, a primeira vez que dixeronme Google quedoume cara de, bueno, sí, pero antes de Google, onde íbamos? Entonces, que os rapaces vayan tirando. Pois no caso de Bessie Smith, por exemplo, esa autora, conta a lenda que sufriu a emperatriz do Blues, sufriu un accidente, bueno, morreu desangrada porque non a levaron ao hospital cercano, era un hospital de brancos, non? Entonces, bueno, xa o di no poema que recolle, entonces tamén tratar o tema do, en este caso, do racismo. E o libro no que hai moitos temas que dun xeito, sabes, de correntes subterráneas, pois bueno, logo eu aproveito para traballar esos contidos dunha maneira divertida, con vídeos e tal, pois cos rapaces e coas rapazas. Nese sentido, sabes, pouco máis a dicir porque xa falamos de abondo do que da historia. O libro fala incluso no que non di. É dicir, porque, por exemplo, todos os personaxes prácticamente son personaxes masculinos, non? Dicíame Laura que agradecíame a ese pequeno capítulo dedicado a Boa Carmen, non, que aparece. Ben, non é porque o fixera de unha perspectiva, en este caso de home, eu non sei se son unha persoa consciente disto, non fixeno conscientemente. Ese capítulo está aí posto conscientemente. E todos os personaxes son homes conscientemente. Me refiro a homes os que teñen máis, é unha historia como de homes, marcha o bisavó, fala o avó, sabes, ese peso. Ainda que ao final da historia, que non dicimos, ves que a nai, a filla, sabes, me refiro, a boa, sí que teñen unha importancia. E claro, eu falo, por exemplo, dunha persoa que non aparece no libro, que é Rosetta Tharpe. E Rosetta Tharpe era coñecida como a boa rock and roll. Todos beberon dela. E non aparece no libro. Entón eu sempre poño esta reflexión. Por non aparecer no libro, quer dicir que non existe. É dicir, a invisibilización en este caso tamén da muller. Por non estar no libro significa que non existiu. Eu non sei os vosos libros, pero os meus cando estudaba, fora de Isabel la Católica e Juana de Arco, pode ser, non? Es que nem sequera sei que se estaba. Isabel la Católica, sí, porque creo que vai volver, ademais, agora. Pois, salvo iso, non a figura da muller era algo que bueno, non aparecía. Entón, bueno, nos intentamos facer libros que sexan necesarios, que sirvan para transformar o mundo, e que deixen un pouso positivo no que nas almas das persoas que se achegan. Eu non digo que estea mal esta literatura máis estética ou máis lúdica, non, é necesaria, é divertida, eu tamén me divirto con ela, pero bueno, eu en realidade sempre
traballo de outro xeito. Entonces, se non é recuperar figuras que estamos perdendo do noso patrimonio etnográfico, estou falando de determinados valores nos que eu creo. Valores, bueno, a min gustame moito, por exemplo, a relación que teñen os dous irmãos, non? Que a min pareceme algo pues, entrañable, é algo a cuidar, non? Ese concepto de familia, que neste caso será que unha familia heterosexual ou home e muller, non? Podía non selo, non? Dase a circunstancia que sí. Pero bueno, sempre esos determinados valores que a mí gustame transmitir, bueno, transmitirle aos rapaces e a través dos rapaces e rapazas chegar aos rapaces e rapazas que son que están un poquinho máis crecidiños, non? Bueno, agardo que os eas que estedes co libro, disfrutedes da lectura, disfrutedes das aventuras, neste caso, de Lucía e Miguel. Lucía é unha rapaza que gosta, o nome está sacado tamén dunha amiga nosa, que ten, cantos anos ten Lucía verdadeira? 11 anos, non? Creo, vale. Ai, coñecida. Tamén, sí que coñeciches. Vale. Sí que coñeciches. Entonces, bueno. E logo a reflexión de migración, que é algo que por desgracia está pasando ahora mesmo. Esas figuras poéticas de somos un país de maletas de cartón, non? Entonces, bueno, é algo que falei con Fran, temos en común, é o noso amor, aparte do apelido, non? O amor pola poesía, e, bueno, de un xeito, pues, aparece tamén por aí, non? Entonces, sí que coñeciches a Ana. Bueno, non me vou a estender máis, vou a deixar con Laura Toa, porque aparte, supoño que vai ensinar como diversos tipos de portadas e cousas así, con vos, Laura Toba. Moitas grazas, Podes dicirlo, É que pasámoslo moi ben, pero hubo aí, sabes? E como outro día en Carballo estábamos na súa casa, sabes, tal, eu agora estou na miña, estou na Os contos de máis, non? Outro día iba achicado, iba con medo. Bueno, moitas gracias, é a primeira vez que estou aquí na librería Cartabou, non en Vigo, obviamente. Nada, vamos a facer así como un pequeno percorrido sobre a parte gráfica, un pouco o proceso de documentación, a ilustración e todo eso polo que pasei. O libro naciu, o sea, naciu cando me deron, non? Pero nese viaxe de volta a casa, eu viñen en tren desde Coruña, no viaxe de volta, pois fun lendo esa carpeta vermella que me deron en Xerais. Recordo ler hasta un pouco máis do terceiro capítulo ou así. Era como, estaba moi contenta porque era o primeiro libro que iba a ilustrar. Entonces estaba moi emocionada. Entonces deixei de ler porque me viñan como miles de imágenes á cabeza e non podía, estaba a punto de sufrir unha sobredosis. Entonces parei de ler, pero sí que nese último trayecto xa de sen ler, reflexionando, naciu o que foi a ilustración, que é do capítulo 2, da que naciu o que é todo o resto. A imaxe foi como que me veu moi clara e dai naceron Lucía e Miguel. Bueno, todo o que foi a técnica, que sei que non se ve moi ben, pero se tedes o libro na man e queredes mirar, bueno, marcou como a estética do que iba a marcar todo o resto do libro. Esta tiña moi clara, tardei moito en empezar a dibuixar os finais, porque, bueno, ides ver ora o proceso, son un pouco desorganizada no proceso, entonces, pero bueno, este foi o que marcou o libro. Normalmente traballo sempre, bueno, técnica tradicional, uso collage ou así, pero bueno, esta vez pois só utilicei lápices de cores. Despois disto veu un proceso que me gustou un montón, porque, bueno, o libro fala de moitos personaxes que eu non coñecía, sobre todo os que son as voces ceibes do noso país, como Miro Casadevella, Xerardo Moscoso, que tuve que documentarme porque non os coñecía. Bueno, logo, pois, aos que son máis coñecidos, e que xa escoitara deles, escoitei a súa música, pero, bueno, foi interesante este proceso porque vas coñecendo pois máis historias, sobre todo da época. Coñecedes a voces ceibes? Algúns de vos, sí, non?
Sí. Ti te acordas no acto de Paco Ibáñez que coincidimos con Miro Casadevella, estaba e dime Antonio Arcete e Giro, coñeces a este? Dixe, non, Miro Casadevella, e o chejar a casa, claro, eu esperei a ter cobertura e empecé, Miro Casadevella, e empecé a verlo e dixen, por favor. E claro, non coñecemos o propio, non? En realidade, pues... Pasoume. Non, a ti e a mí. ¿Sabes? Sí, é increíble, pero, bueno, ahora coñezos, entonces non pasa nada. E, bueno, pasei moitas horas debuxando bocetos coa música da que fala no libro de fondo, porque, bueno, pues, sí que é unha música que coñezo, pero non era unha música pues, que adoitaba a escoitar. E esa tamén foi unha parte moi enriquecedora. A parte de todo o tema da música e dos persoanxes, tamén me tuve que documentar, pois, en fotografías da época, porque fai varios saltos na historia, en elementos dos que fala como o sombreiro de Robert Johnson, as gafas de John Lennon, moitos carteles e portadas de discos que aparecen nas ilustracións son basadas en carteles e portadas de discos que son reais. Esta foi unha parte bastante divertida. Isto é o que se chama un storyboard, aquí digo eu porque son desordenada, porque isto é xusto o que fago antes de facer os finais, que son así como esquemáticos. Daqui, non sei se vedes ben, pero hai outro tipo de portada aí arriba, que isto vou contar despois. Isto sería pois as ilustracións finais que hai no libro, salvo esas dúas que salíron pois máis hacia o final, porque, bueno, dunha vez que tes casi todas as ilustracións tamén buscas un ritmo diferente, non faces sempre o mesmo enfoque, a mesma composición, entonces hai que ir xogando un pouco como un puzzle. Este é un pequeno proceso, esta é unha ilustración doble páxina, este é un proceso, bueno, non sei se se vai a ver. Non sei se vedes o vídeo. Sí. Viste so rápido que debuxa? É unha pasada, Ah, que sí? Bueno, como vedes a técnica tradicional, lápiz de cor, nada máis. Aí vedes tamén que hai, bueno, pues carteles ao fondo e fotografías, son todo buscadas de... Salvo os muebles, que nos muebles sí que tiña como algúns na miña cabeza de casas de familiares, entonces non me documentei moito, pero no que é todo o resto, pois sí que fixen unha investigación. Isto é do que falábamos antes, porque esta era a portada que eu lle enviei a Miguel, o primeiro contacto que tuvemos aparte, porque non lle falei durante casi todo o proceso. Nada, dixéronlle que os escritores eran xente moi rara, sabes? Non sei se vos perdonará. E mandei unha mensaxe, dixen, hola, tal. En caso de ali a unha semana, hola. Entonces, claro, eu tiña dúas ou tres ilustracións, me parece, non? A primeira, bueno, tiña como hasta o terceiro capítulo así, e tiña esta portada. Entonces, enviéilla, claro, Miguel dixome, perdona, pero ti liches o texto que hai na contraportada? Moi asertivamente, con moito cariño. Sí, moito tacto. Moito cariño. Non me ofendí ni nada. Non o lera, porque non o tiña. Entón, claro, cando lín, dime cuenta de que... Unha tarde de choiva, uns misteriosos, tal. Dime conta, pois, de que non pegaba. De todas formas, metina por aí nunha ilustración igual, en forma de cuadro, porque dixen, é moi bonita, pois vou na meter igual. Esta sería o que despois dou a portada do que é o libro. Tanto a portada como a última ilustración xoguei un pouco coa metáfora ou coa poesía un pouco, porque me parece que lle facía, bueno, pues que sí que ten un pouco, é unha novela, pero, bueno, ao final tamén ten ese toque da música e a música. Sí, ten poesía, ademais. É poesía, entonces na última ilustración, na portada, pues xoguei un pouco con eso. Non teño nada máis que dicir. Non te fadaches moito, non? No, teño que, o sea, enviei, a ver, eu tamén te enviei as cosas como... Logo depois de dicirlle eso, botou outras 2 semanas sen dicirme nada, sabes? Chejou. Porque eu claro, faláramos de... enviélle, a ver,
Digo porque estas son as historias que, claro, o non coincidir os dous o mellor nunha actividade, non, e son as que son historias moi bonitas, non? Porque en realidade conforman, son as historias que non se escriben dos libros. Faláramos da portada, que che parecía, tal e cual, e claro, non será a primeira vez que traballábamos xuntos, entonces claro, non é o mesmo que cando pois tes esa confianza, aparte, claro, ni sequera nos víramos físicamente, non, entonces claro, é máis complicado. Dixe, a esta falaronlle, dixéronlle que os escritores son tal, e eu en particular, que debe ser. Entonces, no, era por unha cuestión de... Sí, digo, que os dixeches en Carballo. De que, bueno, non é que non me gusta que me digan, o que pasa é que se me forman unhas cosas na miña cabeza, unha imaxe ou así, ou mellor se me di calquer cosa, logo me vexo como condicionada a cambiálo a favor, entonces como que perdo a fidelidade a mí misma, entonces por eso puxen unha barrera así. No, fixo ben. E logo aparte é que corre o risco de que eu dixera que non sería o caso, non? Pero fixeches ben. Pero tú imagínate que me dices, pois eu, Lucía, imaginaba unha... No, eu cando sería catastrófico para mí. De feito, a miña nai cando viu a ilustración dixo, pero esta non son... No, mira, estoy de broma. O que se estude desquitando, co de Carballo foi duro, sabes? No, mira, pero foi moi bonito porque a oportunidade neste caso de colaborar cunha persoa coa que non colaborara antes, de coñecer unha persoa nova, cun estilo de ilustración totalmente diferente, non? O que estaba habituado. En realidade, o libro, eu penso a ilustración dolle moita importancia, e o libro nunca considero que un libro que sexa un libro de Miguel, non? Me refiro a un libro dos dous, e de feito hai unha anécdota de comentella a un autor, que é amigo, dixenlle, mira, ti te decataches que no teu libro hai un personaxe que ten 6 dedos, e díxome el, os nenos nos coles sempre me preguntan e tal, pero por qué? Porque en realidade eu son un neno, eu fíxome moitísimo na ilustración, e os rapaces e as rapazas tamén. Entonces me refiro, é unha cousa que é sustancial, non? Entonces, bueno, eu poño moito en valor, en este caso, o traballo non só de Laura Toa, me refiro. Non, un amigo nun libro, que por non dar o título e tal, un personaxe ten 6 dedos. Claro, eu como coñezo así autores, preguntei, un día estive tomando café e digo, ti te cataches que neste libro tal, nesta ilustración ten 6 dedos? E me xo el, sí, no colexo os nenos sempre me preguntan. Preguntei yo a él, non o ilustrador, con o ilustrador non estiven. El tamén se decatara, non? É un detalle, non? Pues escaparíase un dedo, o tío nació con 6 dedos, non? Vaite saber. Entonces, digo que esas historias, bueno, son as historias non escritas dos libros e que son bonitas de compartir. Nada, ahora cando sexa a 25ª edición, cambiamos a portada, xa está, é falar con Fran. Tens que cambiar o texto de atrás. É falar con, cambiamos o texto, sabes? Non hai problema. Bueno, non sei se tedes algunha pregunta, Non me gardedes a pregunta difícil para o cole, Bueno, estades a disfrutar da lectura do libro? Sí. Xa vos dixemos cousas que van pasar ou non, Digo porque non vos creades moito que dicimos aquí, o mellor, sabes? O mellor son as gafas de Llolero e en realidad é Castelao que aparece por ali, que se mo dixeron. Dixeronme, ai, que bonito, tal, porque puseches a Castelao e tal. E eu quedeime pensando cando mo dixeron e dixen Castelao, sin a portada. Claro, non sei, viron as gafas, as lentes, tal, e dixeron, sí, son as lentes de Castelao. Bueno, o tema é que pasedes un rato divertido, non? Coa lectura do libro, que disfrutedes do mesmo, deste e de outros, e que poñades en valor sobre todo o voso, o noso, non? Estou me refirindo neste caso aos rapaces e rapazas, porque aquí temos ilustradores maravillosos, escritores maravillosos, e temos unha historia que compre non esquecer para que non se repitan determinados acontecementos, simplemente. Bueno, eu creo que até aquí podemos falar, non? Se non teñen ninguna pregunta chunga que facernos. Damos por finalizado o acto, non? Un placer. Grazas a todos,